O almacén de pirotecnia de Dimo en Catoira ten todos os papéis ao seu favor para converterse nunha realidade. Unha situación que preocupa a veciñanza da zona e o actual goberno local do BNG. Ao revisar o expediente, o actual alcalde Xoán Castaño comprobou que o almacén conta con todas as autorizacións aprobadas, incluídas a da subdelegada do goberno. Esta dependencia informa favorablemente la solicitud del depósito de productos terminados no integrado en un taller. O actual alcalde Xoán Castaño denuncia que Alberto García mentía cando dicía que o almacén non contaba con autorizacións. Isto constitúe para nós un engano premeditado por parte do anterior goberno, para nós formado por Alberto García Iván Camaño, a toda a xente de Coaxe, a toda a xente de Catoira e a todo o pobo de Catoira, incluído tamén a corporación, pero que eu creo que é o menos grave. Alberto García Camaño condenan as persoas de Coaxe, de Dimo, a vivir con medo o resto das súas vidas. Con todo o expediente descuberto, Xoán Castaño exixe a dimisión de Alberto García como concelleiro en Catoira. Teño que dicir que o señor García non pode votar nin un minuto máis como concelleiro. Por respeto a xente de Coaxe, de Dimo e do pobo de Catoira, non é digno de ser representante desta corporación unha persoa que engana e fai que estas veciñas, se non facemos nada, vivan condenadas a vivir con medo o resto da súa vida. A pesar da dificultade, o BNG advirte que fará todo o posible para intentar paralizar a instalación do almacén de pirotecnia. Nas vindeiras datas, goberno local e plataforma reuniranse para analizar as posibles medidas a tomar.